O obxectivo está claro, botar a Ence de Lourizán. Para el, a Asociación pola Defensa da Ría volverá a saír un ano máis á rúa para exixir a anulación definitiva da prórroga da pasteira, un feito que podería estar máis cerca do achandamento da Avogacía do Estado á prórroga concedida por Mariano Rajoy. A Avogacía do Estado recoñece xa que as prórrogas na Lei de Costas, que fixo o Partido Popular no 2013, resérvanse para aquelas instalacións que, pola súa natureza, non podan estar fora de dominio público. E para nós creemos que iso é o máis importante, porque Ence, pola súa natureza, pode estar en calquera outro sitio. Este ano os cartéis cambiaron o tradicional lema de marcha contra celulosas pola frase «Eu tamén vou á marcha», un cambio co que a asociación quere demostrar o seu convencemento de que esta será a última manifestación que se celebre coa presenza de Ence na ría. Somos optimistas cando decimos que debería ser a última marcha con actividade en Ence é porque o creemos, non porque o desexemos que tamén. Pero en calquera caso, se non é a última, pois poucas se quedan, non? De feito, nós entendemos que as manifestacións que teñen feito Ence e o tipo de actividades que estuveron facendo é unha mostra da súa debilidade. Da posibilidade de que os traballadores boicoteen esta marcha, o presidente cree que sería un gran erro. Creemos que sería un erro que os traballadores ou a propia Ence intentaran boicotear os nosos actos, non? En concreto a marcha. Nos insistimos en que os traballadores tomaron un camiño errado desde hai tempo, porque a única solución para a empresa e para eles sería exixirlle aos responsables da empresa que deran unha solución, porque xa sabían que no 2018 se tiñan que marchar. E tiveron moitos anos para poder exixir na empresa esa solución alternativa, non? A marcha este ano sairá ás 12 dende as Alamedas de Marín e Pontevedra. A asociación cambia o horario porque quere darlle unha visión máis lúdica. Por iso, a hora de xantar, a manifestación converterase nunha gran festa na que haberá polvo e churrasco. E aínda que todos están convencidos de que conseguirán botar a Ence de Lourizán, o certo é que aínda haberá que agardar a resolución da Audiencia Nacional. A Asociación Pontevedresa non descarta recorrer a dita resolución se non é acorde coa decisión que tomou a Avogacía do Estado.